pelea violenta en Ferrol, en plena rúa, onte á tarde. Pelea con disparos ao aire incluídos, como escoitaron. Hai dúas mulleres detidas, unha é a autora dos disparos, que supostamente trataba de intimidar a segunda muller, que ameazaba dende a rúa, e que tamén está detida porque feriu gravemente cun coitelo a unha terceira muller que está hospitalizada. Pues empecé a escuchar gritos y yo ya dije, bueno, hay movida. Después pues escucharon 2 o 3 tiros y después de eso pues bajamos y ya habían llegado la policía, aún no había llegado la ambulancia y había una chica tirada. Y después pues cuando uno de los policías, antes de que llegara la ambulancia, uno de los policías intentó levantar a la chica, el brazo prácticamente pues se lo llevaba, o sea, la chica quedaba en el suelo y el brazo se lo llevaba. Boas tardes, luns 3 de agosto, benvidos ao Galicia Noticias. Esta mañá atoparon o corpo sen vida dun veciño de Silleda que levaba desaparecido dende o venres. Foi durante o dispositivo de busca de hoxe, a media mañá, nunha pista de acceso complicado. Supoñen que se desorientou cando volvía á residencia en que vivía, porque era un home de hábitos fixos. Tiña unhas rutinas moi metradas, normalmente saía, ia a tomar un café a unha cafetería determinada e voltaba. Non voltou. La patineta explotó. La patineta explotó. Pero usted en el piso, No, yo no estaba ahí. Mi marido está grave en el Chuá, entubado. Está muy grave. O seu home é unha das 3 persoas que seguen ingresadas no Hospital da Coruña despois do grave incendio que fixo que case unha dúcia de persoas precisaran asistencia hospitalaria. Como escoitaron, parece que se confirma que o lume comezou nun patinete eléctrico. Nun verán marcado polas secas, chuvias regresan esta semana a Galicia. Esta tarde poderían registrarse chubascos lixeiros en calquera punto da comunidade. Será un episodio breve que mañá quedará reducido a metade oeste, afectando sobre todo a provincia da Coruña. Unhas precipitacións moi agardadas, aínda que non serán abondas para solucionar os problemas derivados da seca. Y hay que venir preparado para todo. Traemos el paraguas, la mochila, el jersey y también la toalla para pasar por la playa. Esto es un respiro, venir aquí, encontrarnos la llovizna a primera hora que hemos tenido y mira, manguita larga y disfrutando de Galicia. Os veciños do edificio da Coruña que sufriu un grave incendio esta fin de semana intentan volver pouco a pouco á normalidade. Todo apunta que foi un patinete eléctrico o que provocou o lume. Case unha dúcia de persoas precisaron asistencia hospitalaria. 3 delas continúan ingresadas no complexo hospitalario universitario da Coruña. Mariola. Si, o estado en que quedou o edificio dá conta da magnitude do incendio. As 3 primeiras plantas están prácticamente inhabitables. O resto dos veciños intenta pouco a pouco recuperar a súa vida normal. Moitos deles precisaron asistencia hospitalaria e foron recibindo a alta médica nas últimas horas. Entre os que continúan ingresados no Chuac está un dos 6 inquilinos do primeiro piso, onde se produciu esa explosión dun patinete da que falan todos os veciños. Que nosotros vivíamos en el primero y mi marido está grave en el Chuá, entubado. Está muy grave. Niurka é cubana, levaba un tempo compartindo a vivenda con parte da súa familia neste edificio próximo ao Parque Europa da Coruña. Di que ali deixou todo, pertenzas, documentación e agora só agarda poder volver reunir a súa familia. La patineta explotó. Unha explosión da que tamén falan o resto de veciños que tiveron que abandonar os seus pisos en minutos. De repente unha explosión y en 5 minutos estaba todo ardiendo. O sea, fue impresionante, en 5 minutos. A rápida intervención dos equipos de urxencias evitou o que puido ser unha traxedia. Moitos dos veciños botáronse escaleiras abaixo e chegaron á rúa case sen forzas. En el primero llegué apenas, con los 10 segundos más que tenían, dije 10 segundos más y me voy a desmayar porque no aguantaba más la respiración, ya que se me tapaba mucho la garganta. Y ni bien llegaba al primero o al bajo llegaba, podía oler el aire fresco y dije, joder, bien,
Respiré, había un policía local que estaba ahí, me jaló para que bajara un poquito más rápido. Gianmarco foi atendido no servizo de urxencias do complexo hospitalario da Coruña cando outros 10 veciños do bloque. Segundo o parte médico, a maior parte deles recibiron a alta nas últimas horas e só quedan 3 persoas ingresadas, 2 na unidade de queimados por intoxicación e queimaduras leves e unha terceira persoa ingresada en planta por inhalación de fume. Actualmente ahora mi sobrino está mal porque el humo le entró en los pulmones, está internado, no sé hasta cuánto, tiene 15 años. Y hay mucha gente que no sé, me dijo que hay un señor que está quemado, que está muy mal. As 3 primeiras plantas quedaron inhabitables. No resto das vivendas todos intentan recuperar a súa vida diaria. Ayer y hoy estoy limpiando hasta la madrugada mi casa, todo lo que se me ensució y aún tengo que seguir lavando y pues queda un olor desagradable. Os expertos aconsellan prudencia a hora de cargar os patinetes como corre co resto de aparellos móviles. Usar sempre o cargador original do modelo que sexa de patinete, bici ou o que sexa, e por outro lado, evitar, por exemplo, nos días estos de calor que ves con moita temperatura acumulada no patinete, poñelo a cargar xusto ao chegar a casa, deixalo repousar un pouquiño. E poder evitar así sustos con consecuencias graves. En Silleda atoparon esta mañá o corpo sen vida dun home que levaba desaparecido dende o venres, o que orixinou un dispositivo de busca importante esta fin de semana. Andrea, contanos onde o atoparon. Pois o home de 64 anos foi atopado sen vida esta mañá contra as 11 da mañá nesta pista que hai xusto por detrás do recinto feiral de Silleda, moi preto da residencia de maiores na que vivía este home. Durante estes últimos días un amplo dispositivo estuvo buscando con drons da Xeca, tamén co helicóptero da Garda Civil e con varias patrullas de diferentes concellos da comarca, da Garda Civil, da Policía Local e tamén de Protección Civil. Sumáronse tamén a súa búsqueda os seus familiares, veciños de Silleda, mesmo tamén os traballadores dese centro de maiores no que residía. Todo apunta que o home o venres, cando saiu pasear, que se desorientou e agora á espera desa autopsia que determinará as causas da súa morte. A primeira hora da mañá, responsables da Garda Civil, Policía Local, Protección Civil, Concello e Residencia de Maiores de Silleda reuníanse para organizar unha nova batida para localizar a José Ángel Reimóndez, apoiados dun amplo despregamento de medios. Temos activados todos os medios disponibles da Guardia Civil, os medios aéreos, que o helicóptero, o equipo de drones e tamén contamos co apoio do Servicio Cinológico. Familiares, veciños e traballadores do centro onde residía sumáronse unha xornada máis á busca nun xesto de solidariedade que agradecía a alcaldesa de Silleda. Totalmente volcado, a verdade que estou moi orgullosa da miña xente. Desde o sábado, o dispositivo peiteou o recorrido rutinario que adoitaba facer José Ángel. Supoñen que se desorientou cando regresaba porque unha testemunha asegura que parou a preguntarlle como volver. El tiña permiso para sair da residencia, un permiso ademais da propia familia. Saiu, o último que sabemos é do venres pola tarde, tiña unhas rutinas moi metradas, normalmente saía, ia tomar un café a unha cafetería determinada e voltaba. Non voltou. Tiña sempre salidas acompañadas, salvo esta semana que empezou a facer salidas solo. Sí que tiña pouco coñecemento da zona porque non era natural de aquí e seguramente desorientouse e non foi capaz de voltar á residencia. De feito, unha das persoas que o localizou di que lle preguntou como tiña que facer para voltar aquí. Claro, o aspecto desta persona é absolutamente normal e a persona que o topou non detectou ningún tipo de problema con el, non? Lamentablemente, a busca tivo un final tráxico. En redor das 11:30 da mañá localizaban o corpo sen vida de José Ángel nunha pista de acceso complicado. A autopsia determinará as causas da morte. Unha muller de 79 anos foi rescatada en Caldas de Reis despois de caer nun pozo moi estreito de máis de 10 metros de profundidade. A muller foi axudada inicialmente por un familiar que lle botou unha mangueira para que non afundira. Os bombeiros de Vilagarcía conseguiron izala cun sistema de cordas e arneses despois de aproximadamente unha hora. A ferida está en bo estado no Hospital Provincial de Pontevedra, aínda que inicialmente foi atendida no Hospital do Salnés. Un tanto dificultoso nun pozo a unha certa profundidade, uns 9 metros de profundidade, que sí que entraña certa complicación en todo este estilo. Eso era unha persona que posiblemente na súa caída levou un forte golpe, así foi, que tiña moita posibilidade de que se non se sacaba a tempo que afogase no interior.
Pois así foi, unha vez recibida a chamada, os compañeiros aquí da base de Vilagarcía se desplazaron ao lugar na parroquia de Sallar, en Caldas de Reis, montando un sistema que para nós é coñecido neste tipo de casos, a través de cordas, un compañeiro se introduxo e baixou os 9 metros de profundidade e conseguimos con éxito sacar a esta persona. A muller que ven aí tirada na rúa en Ferrol está hospitalizada grave e pode perder un brazo por unha ferida moi profunda de arma branca que sufriu na liorta con tiros, da que lles adiantamos o comezo e que van ver ampliada de seguida aquí no Galicia Noticias. Antes parada en Ourense, a ocupación ilegal dun edificio abandonado no barrio do 21 ten agobiados os veciños, din que hai pelexas constantemente, que cada pouco ten que vir a policía e queixanse tamén do ruído e da sucidade. Aseguran que os ocupantes da vivenda fan lume e temen que se orixine un incendio. Recentemente reformada, a rúa Alejandro Pedrosa do barrio ourensán do 21 ábrese a unha praciña onde se reúnen os veciños da zona para tomalo fresco. Polas mañás a cousa está tranquila, pero aseguran que as agarradas son habituais ao longo do día, sobre todo polas noites. A situación moi mal, eu vivo aí enfrente, vexo desde a miña casa cando hai o lume, cando anda aí peleándose, eso. É unha situación mala, porque aí cualquier día pegan fuego e arde todo isto. E aquí la policía viene e va, pero nada. Aí siguen e siguen e siguen. Más mierda aí, un estercolero eso, que aí hasta cocodrilos, aí non ratas, cocodrilos. A vivenda ocupada está xusto en fronte da praza, parede con outro edificio. O que máis lles preocupa aos veciños é que haxa un incendio, como ocorreu na rúa Vicente Risco pasado mes de maio. Teño unha prima que vive xusto no edificio do lado e ela, pois claro, ten medo porque fan lume e é un peligro para os veciños, a parte dos ruídos, de cas, animales que teñen aí, defecan na parte de atrás, Aseguran que a policía acode con frecuencia á zona por pelexas que en algún caso teñen precisado asistencia médica. Tamén houbo problemas polo abandono de 2 cans en plena vaga de calor. 3 coches de policía estaban aquí parando o que viñan de arriba por a droga e por... Hai peleas entre ellos, non sei por o que, non sei por qué, por a droga, porque outra cousa non. Tiñan 2 cas que os pobres estaban abandonados, había varios veciños que lle daban de comer e agua e os cuidaban. Agora debe uno levar a protectora porque xa non están aí, pero hai que buscar solucións. Os conflitos entre os propios ocupantes da vivenda levaron a que unha delas durma agora neste portal á intemperie. Os veciños piden que se tomen medidas coa intervención dos servizos sociais. Imos xa con esa pelexa con tiros ao aire e coitelo en man en Ferrol. As implicadas son 3 mulleres, 2 están detidas e unha terceira ingresada con risco de perder un brazo. Detrás parece haber un problema de infidelidades. ¡Ay, que la hache, Joana! ¡Con una pistola! ¡Con una pistola! ¡No estáis pendientes! Hora de sobremesa está interrompida por insultos e ameazas a berros dende a rúa. ¡Mira, Joana, que tengo para ti! ¡Mira! ¡Sal! ¡Corre! Empecé a escuchar gritos y yo ya dije, bueno, hay movida. Después, pues escucharon 2 o 3 tiros. Sentí que unos disparos, los primeros, pero despois oyeron máis. Nunha das moitas grabacións que hai ves esta muller provocando outra que se agocha no primeiro piso. Son novas e coméntase que entre elas hai un problema de infidelidades. A de arriba non chega a baixar, pero responde ao desafío. Contaron a lo menos 4 tiros. Los tiros fueron desde una casa. Lo que pasó en la calle realmente fue solo arma blanca, o sea, cuchillo. Unha terceira muller familiar da suposta autora dos disparos pretende mediar, pero é quen acaba levando a peor parte. Había una chica tirada antes de que llegara la ambulancia. Uno de los policías intentó levantar a la chica, el brazo prácticamente pues se lo llevaba. O sea, la chica quedaba en el suelo y el brazo se lo llevaba. Os charcos de sangue que salpican o asfalto dan unha idea da virulencia e da gravidade das feridas. Parece que o coitelo lle alcanzou a aorta e que corre o risco de perder o brazo. Pues la familia obviamente afectada. Fue una chica la que salió corriendo, empezaron a gritarle a ella.
y creo que a la policía le estaban diciendo que se la llevaran o algo así. Desgraciadamente no barrio están acostumados. Horas antes, a poucos metros, outra xente liou unha forcada en man. La horquilla y cuando el otro se acercó para intentar defenderse, pues el otro cogió la horquilla otra vez y ya desde aquí mismo hasta allí se la lanzó y después otra vez la volvió a coger y como no le dio, se la volvió a tirar para este lado, porque el tío se vino para este lado. También otra pelea. Casualmente estaban encima del coche de mi hijo y también xoía con un cuchillo y tal, que te voy a cuchillar. Dúas das mulleres desta última lea, do coitelo e a da pistola, están detidas. Na zona respírase calma chicha con rolda policial intensiva porque non se descartan represalias. Imos a provincia de Lugo, veciños de Vilalba reclaman mellorar a seguridade na avenida da Terra Chá coa implantación de bandas reductoras ou o regreso á liña continua que proíba os adiantamentos. Hai preocupación porque, ademais, en apenas 2 semanas rexistráronse 2 accidentes de certa consideración. Dende que a principal rúa de Vilalba pasou a ser unidireccional, o tráfico multiplicouse na avenida Terra Chá. É moito tránsito, o quitaron a dirección na calle principal por abaixo, ten que vir por aquí, e todos os que veñen do lado de Mondoñedo, pois teñen que vir por aquí, para salida de Lugo. Non poden ir polo centro do pueblo como antes iban. Complicado para os peóns. Moitos apuros que os coches non paran, e xente metémonos, porque somos así. Dame tempo, meu. Pero tamén para os vehículos queixanse os condutores da escasa visibilidade. É zona amarilla, claro, está mal pintada e a xente aparca. E despois o espello, cando o árbol está un pouco, que as ramas son un pouco máis grandes, non deixa ver desde abaixo. Los espejos no se ven nada. Nosotros tienen uno en la salida de la calle que tenemos y no se ve nada porque ponen los coches, las furgonetas, y al poner las furgonetas no se ve. Entonces... Parca un coche aí, sales de aí e non ves hasta que te metes dentro da carretera. Factores que se traducen en incidentes de tráfico. Coches aparcados a un sitio e a outro, pouca visibilidade e hai accidentes casi todos os días. Que eu estaba aquí e o señor saleu por aquí e bateuse contra unha señora que subía nun coche e logo despois veo a ambulancia, viñeron e a ambulancia levouna. Moitos, hai moitos. Que despois deste que houve aquí, houve outro ali abaixo, que tamén levaron un neno á residencia. Queixas tamén pola velocidade. Se respetáramos o límite de velocidade, pois daría tempo a todo, porque ainda que subira daría tempo a parar, pero suben alargados e... Non pasan como se non houbera nada, iso pasa como non houbera nada. Os veciños urxen a mellorar a seguridade viaria na zona. Eu non vexo nada. Témolo difícil para todos, para cruzar os que temos que cruzar a pé, e para pasar uns coches tamén. Piden a instalación de reductores de velocidade e que se poña en liña continua para prohibir os adiantamentos. Están todas agotadas, está sendo moitísimo, temos que facer como reservas porque xa non temos gafas en tienda para todo o mundo e queremos o nome da xente, xemos pedindo cando cheguen a nova oleada a ver se damos abastecido a todo o mundo porque está sendo bastante demandadas, a verdade. Entra unha borrasca que despraza a fronte cálida que trae un chisco de auga a Galicia. Xa esta mañá houbo certas precipitacións e o tempo continuará así ata o mércores. Algo arrefría o terreo, pero non vai dar tampouco para moito máis. Volven as nubes, algo tímidas, e Galicia saúda a chuvia neste primeiro luns de agosto. Iso sí, moi feble, algo que moitos agradecen. Encontrarnos la llovizna a primera hora que hemos tenido y mira, manguita larga y disfrutando de Galicia. El tiempo ha sido muy bueno, no hay ninguna queja y hoy ha sido espectacular. Andar por el monte así, que es muy rompepiernas este tramo, pues muy bien, la verdad. A predición de Meteo Galicia mantén esta situación ata mércores con certas variacións por zonas. Hoxe pode chover en toda Galicia, pero de forma dispersa, con eses chaparróns repartidos durante a tarde. Xa mañá é pouco probable que chova no extremo leste da comunidade e xa, a partir do mércores volve a ir entrando o anticiclón, únicamente agardamos chuvias
o mércores no Terzo Norte, onde a borrasca ainda pode enviar esa humidade, pero no sur quedaremos na tarde do mércores con ceos despexados. E iso sí, o anticiclón que chega a partir do mércores non se ve moi potente, así que podemos volver a ter unha incursión dunha nova fronte de cara a fin de semana. Arrastramos un verán que ven sendo seco. En xullo prácticamente non choveu. Si houbo treboadas en días soltos, en puntos moi localizados do país. Como son chuvias moi localizadas, as que tivemos en xullo, en xeral, en Galicia, houve moitas localidades onde non choveu nada en todo o mes de xullo, ou únicamente un episodio puntual durante a tarde desas treboadas. Eso foi a humidade que entrou en xeral na nosa comunidade. Esta situación mantén os caudais dos ríos baixos e os encoros do litoral na menor ocupación media dos últimos 15 anos. Haberá que ver como se porta agosto. A menos de 10 días por eclipse total de sol, os oftalmólogos advirten que para evitar danos irreversibles é imprescindible o uso de lentes cos filtros homologados. Saiban que en algunhas ópticas de Santiago xa remataron existencias, fixeron novos pedidos que agardan que cheguen a tempo pro día 12. Xa fun á óptica e xa comprei as miñas gafas. Fai como 2 semanas ou así que as temos xa na casa. Imos a buscarlas de sol de mi marido e nos as ofrecieron allí e ya non lo pensamos. A expectación xerada en Galicia co eclipse solar do 12 de agosto disparou a demanda de gafas homologadas, tanto que en algunhas ópticas de Santiago quedaron xa sen existencias. Sí, é verdade que están todas agotadas, está sendo moitísimo, temos que facer como reservas porque xa non temos gafas en tienda para todo o mundo, e queremos o nome da xente, xemos pedindo cando cheguen a nova oleada, a ver se damos abastecido a todo o mundo, porque están bastante demandadas, a verdade. Ahora mesmo unhas 40, 50 gafas xa pedidas, anotadas desde zero, porque a xente pide 5, 6, 7 cada un, pois entonces pouquinho a pouco imos facendo o que podemos. Levamos meses vendendo bastantes gafas para o eclipse, de feito esa cada vez van quedando menos, é moi importante a protección. Hemos visto gente que las ha comprado en determinados lugares que vienen todas de Asia y sí, en AliExpress y compañía, entonces eso sí que es un poco peligro porque no hay un test, seguramente de muchas de ellas no tenemos la certificación aquí de que esta gafa realmente pueda usarse para este fin. Unha advertencia na que insisten os oftalmólogos, aseguran que observar o sol sen protección axeitada pode causar lesións na retina graves e irreversibles. Tendo en conta que a retina non ten receptores para a dor, podemos estar producindo danos sin ser conscientes delo. Non se poden utilizar nin radiografías, nin pantallas, nin gafas que non estén homologadas e telas correctamente colocadas. Que ter cuidado cos nenos porque ás veces non son do seu tamaño ou poden pasar desapercibido o dano ou que non as teñan ben colocadas. Carbo sempre que cumpla a normativa ISO. É o que hai que mirar simplemente na gafa do eclipse, que o que fai que sexa unha gafa apta para o eclipse. Por que? Porque é unha gafa que tapa casi toda a luz visible, menos a do sol. Imos agora ata Fisterra a comprobar cantos peregrinos están completando este ano ao Camiño de Santiago na fin do mundo. É o único que non ten meta en Santiago. Aquí buscan os rituais purificadores, horizonte contemplativo, silencios, mitos e lendas. En temporada alta, os peregrinos do Camiño de Fisterra poden chegar a 200 diarios, recollendo a acreditación da Fisterra. One of the best places on the world. So I think that is an emotional place, and here you have the sense of freedom. Con los zapatos que dejan detrás y ponen el fuego en los zapatos para estar bien con los espíritus. La purificación, ¿no? Exactamente. Mesas, facelo en memoria de algún familiar, simplemente por deporte, por camiñar. Xente con moitas gañas de pasar as súas vacacións dunha forma diferente. Unhas galegas que van coñecendo Galicia cada ano, nos xuntamos en verán para ir coñecendo diferentes puntos, e fomos hasta Cadevares e nos tocaba vir a Fisterra. Pero tamén centos de visitantes de calquera rexión e país tamén do noso únense ao sentimento da fin do mundo, buscando raíces familiares que nos contan. Contolle todo canto pasén, lo bonito que es vivir en Fisterra,
lo triste que es marchar del país, pero volver es siempre bonito. Y la familia siempre está aquí. Estamos explicando que para os antigos, os romanos, puxeronlle Finisterre, que era fin da terra, verdad? Pero logo apareceu América, no fondo, pero claro... Non acababa o mundo logo. Non acababa despois. Donde los peregrinos, cuando habían acabado el camino, venían y tiraban ya las botas, creo, que me han contado, pero... Sí, imos buscar a ver se chegamos a fin do mundo e a fin da terra. Peregrinos que son turistas e turistas que son peregrinos, 90 kilómetros de ruta entre Santiago e Fisterra esperando a topar as respostas do camiño cando xa se chega ao final e non se quere parar. A Coruña leva anos incorporando ascensores e escaleiras mecánicas para facer fronte ás costas que caracterizan a cidade. Son infraestructuras que melloran a accesibilidade e que para moita xente maior significan tamén autonomía. En barrios como Monte Alto ou a Cidade Bella xa forman parte da rutina diaria dos cidadáns. A Coruña é unha cidade de desniveis e para quen ten mobilidade reducida, cada costa é un obstáculo. Durante muchos años hemos utilizado la subida tomando como algo de ejercicio, pero ya llega un momento en que es difícil. Por iso infraestructuras como estas non só conectan barrios, senón que tamén están a mudar o día a día de moita xente maior. Bueno, porque antes, para subir e baixar, eu tiño subido moitísimas veces, que estuve traballando aí abaixo. Pero agora veño por elas momentos que ando paseando por aí e xa subo por aquí. En Monte Alto, por exemplo, grazas a estas escaleiras, moitos veciños pasean sen ter que medir cada paso. Luego, después de la jornada laboral, la verdad es que ayuda mucho. Especialmente cuando tengo la tabla, es muy cómodo. O mesmo sucede con este elevador na Cidade Bella que conecta a parte alta co Parrote e evita treitos de escaleiras que para moitas persoas eran un límite. Y luego impedida, gente impedida, con silla de ruedas y vienes con el carrito de la compra. Ou estoutro, preto da Avenida de Oza. Pero xente que sube con a compra, vexe con a compra que antes tiña que ir ou por outro lado ou por aí, por outro lado. Ahora no tienen que hacer eso. Entonces, que falle de vez en cuando. Sí. Fallan los de casa. Pero para moitos eses fallos non deberían ser tan continuos. Que hoxe, cando viña para a casa, viña unha silla de rodas con un rapaz cunha rapaza pequena nunha silla de rodas e non pudo baixar, tuvo que ir pola calle do Rosario, baixar pola calle do Rosario. Yo ya no vengo nunca, que le tengo miedo quedarme ahí, porque a veces por la mañana está media hora y luego ya se acabó. Y vamos cansados de decir que esto no puede ser, pero no nos hacen caso. Saberían, porque estos son de interior más que de exterior, pero era la única forma de poder salvar el desnivel que había. Era el único medio que tenían en ese momento. No que sí coinciden é en que marcan a diferenza no día a día en autonomía de moitas persoas. As motos e as concentracións moteiras proliferan no verán. Esta fin de semana, Ordas do Sur organizou unha concentración moteira no concello pontevedrés do Covelo. Alí gozaron dos seus vehículos da liberdade que din sentir e desa irmandade que caracteriza a este mundo. O verán, en xeral, co bo tempo, as motos volven ás estradas e ás concentracións. Ser moteiro é un xeito de concibir a vida e gozar do medio e da amizade. Da moto, non só ensina a moto, senón a amizade que tes ca xente, a hermandade, o acollemento que te dan cando chegas a un sitio que non coñeces de nada, pero que te tratan como se fora de toda a vida. Todo eso, queres ou non, engancha. E nunca é tarde para empezar a selo. É o caso de Miguel Ángel Cerqueira, o presidente con 40 anos e os fillos criados, comezou a ver aquela moto que o levaba ao traballo ou a facer recados doutro xeito. Os rapaces empezan a crecer tamén, lógicamente, empezas a ter máis libertad, e aí empeza todo este proceso de decir, bueno, pois agora empezo a salir, empezas a conocer xente, como decía o vicepresidente, xente que te acolle, o sea, te sentas nunha mesa, nunha concentración. Amigos novos, non? Efectivamente. Eu a primeira xente que conocían aquí deste mundillo foi sentado nunha concentración que eu non conocía absolutamente a nadie. Sentámonos nunha mesa, empezamos así risas, que si bromas, que si non sei que. Como de toda a vida, non? Tal cual, como se fóramos familia de toda a vida. Tamén de vocación tardía é Ana, entrou no mundo grazas á súa parella hai 4 anos e xa foi a Cidade Real, Vitoria ou Portugal. Por Miguel.
hace 4 años que nos conocimos y empezamos a salir y mira, y aquí me metí. Y me gusta. Lo bien que nos lo llevamos, quedar por ahí, tomar algo, ¿sabes? El buen ambiente. Buen ambiente, es lo único. Crear novos amigos, non dicías? Sí, amigos y que viene gente a rodar y que vamos a un sitio y a otro, ¿sabes? Estamos siempre andando por ahí. Y la verdad, conocer gente. A sensación de liberdade e a sintonía con outra xente que son unha gran familia son os grandes reclamos deste mundo que tras la cita desta fin de semana teñen prevista unha gran quedada de toda España en Vigo a finais de setembro. Marchamos, quedan xa con Marta de Arriba o Telexornal. Grazas pola súa atención, que pase unha moi feliz tarde. Ata mañá.